Cotim Estrada Lema Asesores, profesionais en asesoramento laboral e fiscal. Para mellorar os nosos servizos, trasladámonos a un novo local na avenida Ponteareas 3840 primeiro A. Cotim Estrada Lema Asesores, coa atención cercana e personalizada dun gran equipo de profesionais. Que el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las balas. Boas noites e benvidos á información local de Estrada Televisión neste xoves 12 de xuño. O Concello estradense está mans á obra para a constitución dos consellos parroquiais. En días convocarase os alcaldes de barrio para unha primeira toma de contacto. O Concello estradense, a través da Concellería de Deportes e Participación Cidadá, terá o próximo venres 20 ás 9 da noite unha primeira toma de contacto cos alcaldes de barrio en relación aos consellos parroquiais. Estes son órganos de participación, consulta e información, control e propostas de xestión municipal que permiten e impulsan a nivel parroquial a participación dos veciños e veciñas, colectivos e entidades. En definitiva, son a representación da parroquia no seu conxunto e en tal condición os seus membros terán o carácter de autoridade no cumprimento dos seus acometidos. Entre as competencias deste está a fomentar a participación directa dos veciños, colectivos e asociacións nas actividades propias e nas do Concello, solicitar e transmitir propostas, trasladar anualmente ao Concello un estado das principais necesidades da parroquia, un seguimento dos plans de actuación municipal, propor o pleno da corporación a inclusión de asuntos na orde do día, colaborar co Concello na solución dos problemas da parroquia ou realizar propostas para o mellor funcionamento dos servizos municipais. Estes consellos estarán formados polo presidente, que será un veciño ou unha veciña da parroquia, o vicepresidente, que actuará a sí mesmo como secretario, tamén outro veciño da parroquia, e os vocais, que serán un mínimo de un e un máximo de 3 representantes das entidades de participación cidadá legalmente constituídas e inscritas no registro municipal que teñen como único ámbito a actuación na parroquia. Deberán reunirse en sesión ordinaria cada 6 meses como mínimo e extraordinariamente a proposta do presidente do Consello Parroquial cando soliciten o 25% dos veciños. A Comisión de Sanidade do Parlamento estudará mañá o conflicto das enfermeiras da Estrada que reivindican un medio de transporte. Na reunión que se celebrará mañá da Comisión de Sanidade do Parlamento estudarase unha recente iniciativa dos deputados populares Xesús Palmou e Miguel Santalices sobre a situación pola que atravesan as enfermeiras do Centro Médico da Estrada. A referida reunión iniciarase ás 10:30 da mañá. A proposición non de lei de Palmou pide a dotación ao Centro de Saúde estradense dun medio de transporte adecuado para as prestacións dos servizos que realizan as enfermeiras a domicilio, a veces na vila, pero en outras ocasións en parroquias ou aldeas anunciadas. Na súa exposición, a proposta de Palmou recorda inicialmente o malestar da práctica totalidade das enfermeiras do citado centro ante a falta de resposta oficial ás súas peticións dun vehículo adecuado. Estas profesionais acabaron realizando a pé fai semanas algúns dos percorridos necesarios para chegar aos outros enfermos que precisan periódicamente a súa atención sempre a domicilio. Seguiron sen recibir resposta e agora estenderon a súa medida de realizar a pé os percorridos a todas as súas saídas. Convocan a medio millar de medios a presentación da Rapa das Bestas en Madrid. O acto celebrarase o sábado na Casa de Galicia e están convidados operadores turísticos de todo o Estado. A Casa de Galicia en Madrid acollerá este sábado a presentación da Rapa das Bestas de Sabucedo, que o ano pasado conseguiu o título de Festa de Interese Turístico Internacional e este ano é obxectivo dunha potente campaña promocional que inclúe un concurso internacional de fotografía dotado con 6.000 euros. A presentación na capital española están convocados medio millar de medios de comunicación, incluídos prensa, radio e televisión en distintos ámbitos territoriais. Ademais están invitados operadores turísticos de todo o Estado. O obxectivo é conseguir a máxima presenza social da próxima edición da festa, que se celebra o primeiro fin de semana de xullo. A presentación da festa comezará ás 12 coa recepción das autoridades.
Seguidamente iniciarase acto. O presidente da Asociación Rapa das Bestas, Javier Quintillán, presentará o programa oficial da festa. Intervirán ademais o director xeral de Turismo da Xunta, Rubén Lois, o delegado provincial de Medio Rural, Gonzalo Constenla, o presidente da Casa de Galicia en Madrid, Afonso Sobrado Palomares, o alcalde estradense, Xosé Antonio Dono, e a edil responsable de Turismo, Raquel López. No transcurso do acto presentarase un documental sobre a Rapa das Bestas. Para finalizar, ofrecerase unha degustación de produtos gastronómicos da comarca que incluirá empanada de salmón, salmón a vinagreta, polvo a feira, pimentos de Padrón e queixo de elaboración estradense. Os asistentes ao acto recibirán ademais un pack de información turística con folletos sobre as festas galegas, incluída a Rapa, a comarca Tabeirós Terra de Montes, o Concello Estradense ou a artesanía da zona. Neles recóllese información sobre a oferta local das casas de turismo rural, cos servizos que ofrecen e as súas coordenadas GPS. Santeles, Paradela e Barbuda inician a súa parcelaria coa identificación de fincas. Os técnicos reúnense con propietarios para pedir a súa colaboración en que os marcos estén despexados para traballar sobre o terreo. A primeira tenente de alcalde da Estrada e edil delegada de Medio Rural, Raquel López, asistiu na mañón de onte a unha reunión celebrada na parroquia de Santeles na que participaron técnicos da Consellería de Medio Rural e da empresa que se encargará de efectuar o traballo de identificación da propiedade para o proceso de concentración parcelaria nos montes de Santeles, Paradela e Barbude, unha iniciativa demandada no seu momento polos propietarios da zona. O encontro asistiu tamén un importante número de propietarios das parcelas afectadas. Segundo informou a edil, solicitouse a colaboración dos veciños para a identificación das propiedades. Neste senso, os traballos arrancarán nos 10 ou 15 días, o que motivou que se solicitase aos donos dos predios que deixen ao descuberto os marcos, xa que a pretensión da empresa adxudicataria é traballar sobre o terreno, sobre os planos, tal e como apuntou López Doce tras a reunión. Escolares da Estrada poderán asistir a Tiberverán de FESAMPAS. A Federación de Pais de Alumnos deseña varias actividades que permitan a conciliación da vida laboral coas vacacións estivais nos colexios. A Federación de Nais e Pais de Alumnos anunciou a intención de continuar traballando na liña de promover a conciliación da vida escolar e laboral, un dos obxectivos que se marcou esta entidade dende o seu nacemento. Así, contando coa colaboración dos Departamentos de Educación e Servizos Sociais do Concello da Estrada, esta federación programa poñer en marcha dende 1 de xullo ata o próximo 11 de setembro a iniciativa Tiberverán, que contempla múltiples actividades para animar os días de estío a escolares do municipio, facilitando deste xeito momentos educativos e de ocio para poder compatibilizar coas jornadas laborais dos seus nais e pais. Segundo se informou dende FESAMPAS, o número de plazas ofertado para esta iniciativa sitúase en 50 e o proceso selectivo para cubrir esta oferta realizarase por orde de inscripción, reservando preferencia na inscripción para os membros de FESAMPAS. Tiberverán desenrolarase en horario matutino entre as 8 e as 2 e contempla un elevado e variado programa de actividades. Entre elas, o citado colectivo cita excursións, talleres, animación a lectura, confeccionar un horto, adestrar un can, deporte, actividade acuática ou coñecer a nenos de outros concellos. Neste senso, a actividade garda certa similitude coa filosofía dos campamentos urbanos que organiza o Concello durante os meses veraniegos, proporcionando actividades de ocio para os nenos que se quedan na localidade durante as vacacións escolares. Tiberverán está dirixido a nenos con idades comprendidas entre os 3 e os 12 anos. En canto aos prezos, unha quincena son de 60 euros e un mes de 100. Do 1 ao 11 de setembro a cuantía fixada é de 45 euros, habilitándose descontos de 10 euros o segundo irmán inscrito. As matrículas poden facerse no edificio de usos múltiples dende o 16 ao 18 de xuño, puidendo ampliarse as datas ata cubrir as plazas. Antes de seguir con máis novas, tempo para a publicidade. Que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Cotim Estrada Lema Asesores, profesionais en asesoramento laboral e fiscal. Para mellorar os nosos servizos, trasladámonos a un novo local na avenida Ponteareas 3840 primeiro A. Cotim Estrada Lema Asesores, coa atención cercana e personalizada dun gran equipo de profesionais. Cotim Estrada Lema Asesores,
profesionais en asesoramento laboral e fiscal. Para mellorar os nosos servizos, trasladámonos a un novo local na Avenida Ponteareas 3840 primeiro A. Co Team Estrada Lema Asesores, coa atención cercana e personalizada dun gran equipo de profesionais. Que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Previsiblemente este domingo abrirán as piscinas municipais estradenses. O custe para os maiores de 14 anos será algo máis de 2,20 euros e os menores de 14 anos pagarán algo máis dun euro. O Concello estradense anunciaba esta mañá que o próximo domingo, salvo calquer imprevisto, abrirán as piscinas municipais. Esta mañá realizábanse no consistorio estradense as probas para persoal de limpeza e persoal de taquilla. Mañá tocará o turno o segundo socorrista. En canto a estas piscinas, decir que estas pecharán o luns e abrirán de martes a sábado de 3 da tarde a 9 da noite e os domingos de 1 do mediodía a 9 da noite. Os prezos para entrar nas instalacións serán de 1,06 euros para rapaces ata 14 anos e de 2,22 euros para maiores de 14 anos. Tamén poderánse adquirir bonos por 30 días que custarán para os maiores de 14 anos 21,88 e para os menores de 14, 14,59. Juan Afonso renovará a Pencho e a Blanco e a Arestor está a negociar un patrocinio. O dirixente do estradense presentará o seu proxecto, mentras que José García asegura que optará pola presidencia. O presidente en funcións do Club Deportivo Estradense, Juan Manuel Afonso, explicou que as liñas básicas do proxecto que o próximo día 30 ten previsto presentar na Asamblea de Socios para pedirlles a súa ratificación como máximo responsable da entidade. Segundo adiantou o dirixente, a intención é que o clube volva a apostar claramente pola xente da casa e polos xogadores estradenses. Afonso adiantou que levan 3 meses realizando a planificación da próxima tempada. Para elo está contando co asesoramento de Juan Manuel Campos Pencho e Manuel Blanco, que aplanaron a súa renovación se Afonso accede á presidencia. No capítulo de fichaxes, o dirixente en función realizou unha ambiciosa aposta e anunciou que nestes momentos ten 4 fichaxes pechados, dos cales 3 serían xogadores que esta tempada militaron en terceira división. O presidente en funcións definiu o seu proxecto como novo e ilusionante e explicou que tamén contempla unha aposta por mellorar o traballo da canteira. Para elo volcaránse máis no equipo de xuvenís e barallan a opción de crear escolas deportivas. No plano económico, Afonso explicou que nestes momentos mantén conversacións cun posible patrocinador para a próxima tempada que ademais podería axudar a pechar o presente exercicio. Actualmente, os soldos do último mes están no aire pola reducción da subvención municipal de 18.600 a 7.400. Por outra banda, o ex candidato á presidencia do estradense, José García, o peixeiro de Cirela, anunciou a súa intención de volver a presentarse para suceder a Antonio Iglesias ao fronte da entidade. O ex directivo do Lalín realizou un escueto comunicado no que únicamente adiantaba que cando no seu momento o presidente dimisionario convoque eleccións para elixir o sustituto, el presentará unha candidatura á presidencia. O Centro de Tecnificación da Estrada contará cun edificio como residencia para os seus 5 xogadores e o corpo técnico a partir de setembro. O Centro Especializado de Tecnificación Deportiva de Badminton da Estrada segue dando pasos para convertirse nun referente a nivel nacional na formación de xogadores de primeiro nivel. Tras varios anos de traballo, o centro é xa unha realidade e os esforzos comezan a dar os frutos desexados. A próxima tempada a escola dará un novo paso grazas á creación dunha infraestructura de primeiro nivel. O punto máis destacable nesta organización será a residencia para os xogadores que se ubicará na Avenida de Santiago. O centro terá a súa disposición un edificio inteiro recentemente reformado. Contará con 5 habitacións individuais e unha dobre, todas elas con baño, polo que será ocupada por 7 persoas entre corpo técnico e xogadores. Ademais, dispón de cociñas, sala común, zona de televisión e despacho para técnico e psicólogo. Segundo se explicou dende a dirección do Centro de Tecnificación, xa se coñecen os xogadores que durante o próximo ano formaránse no centro estradense. Trátase de Pablo Méndez, de Bruno Moldes, de As Neves,
Álvaro Arriaza e David Aboal do Clube do Mar e Javier González de Los Sauces. A eles hai que sumar os xogadores estradenses que actualmente se adestran no centro de tecnificación, pero que non ocuparán praza na residencia. Diego Miguens, Pablo San Martín, José Manuel Padín, Xoel Liñares, Fabián Penas, Alex Nogueira, Ana Reino, Nerea Gestoso, todos eles do programa Búsqueda de Talentos e Busca Campeón da Federación Española, Pablo Carollo, Alba Vilas, Roy Guerra, Alejandro Penas e Alejandro Ramos. A residencia do Centro de Tecnificación será inaugurada a principios do mes de setembro. A súa intención é que a residencia vaya crecendo co paso dos anos e o primeiro objetivo é ampliar a nómina para a próxima tempada con 2 xogadoras féminas. Como equipo técnico, o centro contará ademais co propio Sanjurjo como director, cun segundo técnico estranxeiro que se encargará da preparación física aínda por determinar, co psicólogo Joaquín Dosil e o masajista Luis Barreiro. Ademais, terán como colaboradores a xente do Clube Badminton Estrada, como Eva Nogueira e Eduardo Muñiz. Os xogadores terán a súa disposición tamén unha furgoneta que paga o Consello Superior de Deportes para desplazar os campeonatos. Sanjurjo anunciou que firmaron un acordo de colaboración con Galicia Calidade e a Fundación Deporte Galego, os que quere agradecer a axuda tamén da firma Cubic e Muebles Reboredo necesaria para encontralo o fogar perfecto. Ata aquí as novas do día. Eu despídome de todos vostedes ata o vindeiro luns e mañán terán toda a información do día da man do noso director Pepe Rodríguez. Saúdos e que pasen unha boa noite. Maquillaje no apague torres, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Cotim Estrada Lema Asesores, profesionais en asesoramento laboral e fiscal. Para mellorar os nosos servizos, trasladámonos a un novo local na Avenida Ponteareas 3840 primeiro A. Cotim Estrada Lema Asesores, coa atención cercana e personalizada dun gran equipo de profesionais.